A Praza de Abastos leva unha semana ofrecendo aos seus clientes un novo servizo. Unha plataforma online que basicamente fai unha compra personalizada do cliente no mercado. É dicir, ti podes facer un pedido con unhas observacións de como queres as cousas e nos encargamos de facer esa compra. Despois tamén é moi importante para nós o trato cos placeros, porque ao final creemos que son a base de todo isto. Creo que Ourense é un gran exemplo, non? Porque empezou moi ben, por encima das expectativas que tiñamos, a base, gracias a todo eso, é a que os placeros están moi metidos e con moitas ganas. Non hai pedido mínimo nin máximo, pódese mercar en diferentes postos. Todo chega nun mesmo envío que é gratuito. Nada, temos a aplicación no móvil, mirámola cada pouquiño e, bueno, xa veñen pedidos o mismo día ou po día seguinte ou a veces para 2 días. Eso genial, claro, eso de maravilla, porque se po día seguinte sempre podes pedir túa mercancía e así o cliente sempre lle vai moi fresquiña. Mira, sempre é un complemento máis para o negocio e moi ben. Durante o confinamento, moitos postos xa enviaban a domicilio, pero esta plataforma facilítalles o traballo. Xa tiñamos ganas de facer páxina web, pensábamos desde a xunta directiva que o mellor era algo conxunto, non só de un en particular, que isto é como un centro comercial de produto de proximidade, entón que debería ser algo conxunto. A primeira vez que non lo dixeron, eu fui das primeiras que dixen que sí. Eu estou contenta, gústame o diseño da página web e a forma de traballar. Sí que é verdad que desde que viñemos para aquí a plaza ha actualizado a súa franja de edad. Non só era xente maior a que viña a plaza, abaixo. Aquí hai xente xoven, sobre todo de cara ao fin de semana. Estás acostumbrando a vir á plaza, por lo menos conmigo, eu o que vexo. E agora sí que demandan eso, velos que, mira, tes página web, tes por Facebook, porque así miramos, chamámoste, gustanos ver o que tes. E hoxe, o diseñar unha página web é unha inversión que non temos que estamos, é complicado, se a faz ben. Entón, se che dan a posibilidade a eles, pois, xestionándola a eles, moito mellor. Acollémolo moi ben, porque foi unha iniciativa moi boa que a plaza xa demandaba. O funcionamento vai moi ben, xa o primer día casi sen publicidade hubo varios pedidos, a xente está contenta, aparte é un servicio que é gratuito, podes elexir a franxa horaria de entrega e no mesmo día, aparte non ten gastos de envío, co cual é unha cousa moi positiva e a xente está moi contenta. Este servizo estalles permitindo chegar a un cliente novo, un perfil máis xoven que non dispón de tempo para ir ao mercado polas mañás, pero que valora moito o produto fresco. Sobre todo xente nova que non pode vir á praza por a semana por temas de traballo, son os que máis demandan. A xente que pode vir habitualmente pois sigue vindo, pero este servicio utilizan máis usuarios novos.